das organizacións convidadas que xa foron mencionadas por Esther e homenaxeadas por todas e todos vós, pero que eu quero de todos os xeitos reiterarles en nome da nova Irmandade Nacionalista a nosa gratitude pola súa compañía, a nosa admiración polos combates que levan adiante a prol dos mesmos valores que presiden o ideario da nova e a nosa solidaridade. Sabéndonos, ademais, que hai probas evidentes de que neste caso a solidaridade é recíproca. Eu sempre levo insistido que a solidaridade ou é recíproca ou non é solidaridade e acaba derivando dunha forma ou outra de dependencia, incluso a veces de vasalaxe. Neste caso, precisamente, foi o que é absolutamente patente que a solidaridade de todos nós é absolutamente recíproca e ademais compre que o sexa, que o siga a ser e que se poña na práctica cotidiana. Hai moitos anos, demasiados de cadra para moitos e moitos de vós, que sodes novos ou novas, en todo caso, todas ou casi todas e todos moito menos vellos caminos. Eu escoitara a don Ramón Otero Pedrallo, que era catedrático, por fin, nos anos 50, na Universidade Compostelana, que xa finalmente levantara un momento imposto polo régimen fascista, régimen franquista, como catedrático de Xeografía na Universidade Compostelana. Escoitaralle algo que me quedara unha anécdota moi gravada, nunca esquecín. Referíase a esta de Queiroz, o grande escritor portugués e un dos máis grandes escritores da literatura europea, non só do nove de 20, senón que me corrixa o meu ben querido Ferro Macferres e Luis Méndez Carrillo, que unha vez preguntándolle a alguén, non sei se un xornalista, como se definiría a si mesmo, dixera, eu sou apenas un pobre homem da Poco de Brasil. A min pareceme que ese exercicio de humildade, que no caso de esa, coñecendo, por certo, en Cuba, na Habana, no casco da Habana Bella, hai unha plaza, dos edificios restaurados por a Revolución, esa maravilla de restauración que se fixo progresivamente en toda a Habana Bella, recuperando incluso os oficios que estaban extintos para recuperar a maneira de traballar que se facía no século XVIII, XVII, XIX, esos edificios hai unha casa onde viviu esta, de Queiroz. Eu creo que ese exercicio de humildade é a primeira cousa que deberíamos facer todos e todos, constantemente. Somos simples cidadanos un pouco esmagados. Somos simples cidadanos e cidadás un pouco que foi convertido en colonia interna no interior hai séculos, que foi decapitado socialmente cando os exércitos da Corona de Castela derrotaron a triunfante da gran Revolución Irmandiña, a segunda gran irmandade, a que, como ben sinalara e diagnosticara foi a primeira vez que se fixo así por Emilio González López no volume de Insumisión Galega Mártires e Rebelde do século XV, a
primeira vez que se diagnostica esa revolución como unha alianza de clases, a diferencia bosqueña, que eran os servos frente aos nobres tiránicos dos feudos das mariñas. Neste caso eran os servos, os burgueses das cidades no sentido baixo medieval do concepto de burgueses, intermitentemente en loita as súas liberdades cívicas frente aos magnates feudais, aos bispos e arcebispos. E máis a cidadía baixa que se uniu, porque normalmente os capitáns daquela revolución, daquela alianza, nacionales como Azos, como Sol. De capital daquela, no que foi a revolución que pudo dar paso na moderna de Galicia moito antes que no Estado español no seu conxunto, que era o seu ámbito moito antes que a guerra de religión do 16 e do luteranismo nos países alemanes. E despois de capital políticamente cando esa mesma bastarda dinastía da católica, porque a bastarda no sentido metafórico era ela, o entraneja non era bastarda, sino que era legítima, e por eso e derrotaron a esta galega aliada na guerra civil en Castela coa candidatura legítima da Letraneja Afonso V de Portugal, e naceu o Estado da Corona de Castilla e a Corona de Aragón, que configurou e deu nacemento a moitos dos andacios endémicos, as ceibas endémicas congénitas que ainda rastro hoxe no centro de ser un Estado como se tuviese Galiza, Portugal, como reinos federados ou confederados da Corona de Castela. Dende este momento en diante, Galiza foi domada, castrada, convertida no trono interno. Pero neste momento estamos nun proceso de recrudecemento bestial da colonización, do espolio colonial, da destrucción non só das nosas bases da existencia material do noso povo, sino da construcción da súa propia cultura e da súa propia identidade. En un intento de erradicar a conciencia social do país, a conciencia e a identidade nacional, sobre todo de erradicar esa conciencia que sempre tivo Galiza un componente de clase clarísimo, con motivo sempre un estigma de clase, como se dice. Nesa situación, na que incluso o potencial demográfica do noso povo está esgotada, nesa situación en que os mozos e as mozas formados no que ven os nosos propios recursos teñen que escoller entre ter como profesión e recollo unha expresión que diría sempre repetiu varias veces durante a campaña das europeas, eso que os mozos e as mozas teñen como profesión pasarse o día na procura de traballo, inútilmente despois exiliarse, onde esa enxurrada ten as magnitudes que tiña os anos 60 cando a demografía galega estaba longe de estar esgotada agora, e onde non só queren matarnos o corpo, senón matarnos o espírito, a capacidade de pensarnos por nós mesmos, de pensarnos de nós, por lo tanto de pensarnos, de relacionarnos, e amar e combater e discutir e dialogar no idioma de nós. Se nesa situación que pode ser agónica non facemos o exercicio de humildade de sabermos que somos simples ciudadanos do mundo, e se estamos nun combate organizado, que para facer ese combate
que o inimigo está onde está, que é despiedado, que é desalmado, que é indignado. Non facemos exercicio da solución da humildade, que pasa polo recoñecemento de que somos pouca cousa, como nos versos de Xío Naonera, diante dos tesos comes, o pouco que é o home, ou a muller. Se non somos capaces de facer iso, non poderemos decir, exhortar aos cidadáns a exercer a dignidade, a exercer a súa identidade, a exercer a súa liberdade, a combater e a ser en voses generosos, porque non nos sabemos nós. E hai unha besta, xa non Leviatán, Jovesiano, unha besta como campeira dos contos da terra vaga da Xerfona. Agora que tamén baixan os lobos e matan as ovellas, os arreglos que tiveron que deixar as vacas porque non lle deixan producir leite nin queixos e se poñen contra os lobos. Os lobos que baixan a matar as ovellas están todos en San Caetano. E se non somos conscientes do que significa iso, de que os ignorantes esférreos, seduros, imbéciles e escuros proliferan, de que se hoxe o Celso Emilio tuvese que escribir a segunda parte da súa viaxe ao país dos ananos, onde os ananos non eran os emigrantes, como mal entendeu en principio Luis Sebastián, que discutiu con ele, sino que eran esa cova de logreiros, de paxaros de preto, que ocupaban la Hermandad Gallega de Caracas, en Venezuela, como ocupaban paso a paso los centros creados por los exiliados, naturalmente, como entes de vivencia de identidad del país, en la esquerda, en la República, en el exilio post-36. Os país dos ananos, hoy se escribiría os ananos do país, que inda, que non son San Caetano. Eu falo vos hoxe non só son o equivalente dun pobre home da pobre Brasil, neste caso da Universidade de Santiago de Compostela, senón como alguén que ni siquiera é portavoz do nome nestes momentos, ou simplemente alguén que está en función, como están todos os compañeros e compañeras da dirección Saín e agora. Cando remata o reconto, se verase a quen corresponde. A que colectivo de militantes a nova corresponde ser a dirección. E nunca dou por feito estar entre eles. Pero ainda así, nas funcións de portavoz, ouso decirvos que declaro concluído o proceso constituinte de Anova. E a partir deste momento acabouse volvernos a encerellar se somos así, se somos asá. Hai abondo documentos que explican. É que temos que empezar xa dende mañana a ser unha práctica aferramento que levamos máis de 2 anos a construir. E que esa ferramenta ten que ser a ferramenta de todos nós. E que non sobra ninguén. E que ninguén traidor. Hai de todo. Hai unha gran maioría dos militantes que teñen moita paciencia, que teñen moita mesura, que teñen moita solidez, que teñen moita calma, moito sosego. E logo, hai dos como Inver, xente que se exalta, xente que se pasa de rosa, xente que vai alenta as palabras, normalmente as palabras
sempre que todas e todos asumamos que esta ferramenta construímos un novo deseño e que a construímos para levar adiante un novo proxecto común. O proxecto común da ciudadanía do común galega, que, por lo tanto, é equivalente ao que se deve chamar a maioría social, non imos ter máis o concepto do común cidadano. E a ferramenta para levar adiante son os términos do principio republicano, do núcleo do ideario republicano, que consiste en que ninguén cidadano pode ter dominio. Esta é clave de igualdade, tamén é clave da sociedade. E que este proxecto común, forzosamente, si ten que ser un proxecto para o conxunto da ciudadanía do común, temos que ser conscientes de que a ciudadanía común non é un magma volcánico, non é un depósito de area nas praias das nosas costas. É unha realidade social estruturada en clases e grupos de clases. O que pasa é que teñen en común que ningún deses segmentos de clases son as clases dominantes, son as oligarquías, son os tentáculos soportes do noso país da plutocracia. E hoxe domina tiránicamente en maior ou menor medida por os povos. E que, por lo tanto, si ten que ser un reflexo deso, ten que valer para eso, forzosamente ten que haber ópticas distintas na lectura do proxecto común. Leituras diferentes. E iso é bo, ademais de ser necesario. Porque neso consiste a diversidade que reflicta na lectura común a diversidade mesma desa maioría social. Pero sobre a base de que, precisamente, Boaventura de Sousa Santos dixera nunha das súas intervencións dos foros sociais mundiais de Porto Alegre, no ano 2003, hoxe compre ter en conta que non se pode falar de igualdade sin que igualdade significa reconhecimento e respeto da diversidade. Pero esa diversidade de lecturas ten que ser unha diversidade converxente nos eixos dos terrores do proxecto común. É a maneira que as lecturas diversas enriquezan o proxecto e enxentren unha dialéctica no sentido propio, unha dinámica ideolóxica e unha dialéctica que desemboque para resultantes, que potencia a dinámica do proxecto común. Non cando as lecturas se fan para diferenciarse. Se xa somos diferentes, non é necesario. Eu sempre defendí o mestizaxe. Unha das cousas máis admirables que percibín nas miñas estancias no Brasil, que precisamente o máis maravilloso dese povo, da súa potencia popular, da súa vitalidade, da súa riqueza, precisamente a mestizaxe. Este é o que temos que ter. Sermos humildes. Decidirnos a utilizar a nova como ferramenta. Sabermos que somos diferentes e actuar na nosa óptica moi diferentes, pero na apertura dunha solución dialéctica de síntese nos eixos do proxecto común. E algo fundamental, que a cultura dunha sociedade democrática, e aínda máis
profundamente a cultura de calquera sociedade socialista é a cultura da cooperación que excluye a competición. Unha cousa é a emulación, que é positiva. Se na esquerda aprende a dinámica da competición, a esquerda para gangrenada, cando non reconvertida nun aparato desalmado que non se sabe xa para que foi construído ni para que se utiliza. Onte por la mañá tenemos dinámicas que a mí producíanme Estou convencido que a maior parte de todos somos. Pero sexamos conscientes de que todas e todos nós depende de que esas dinámicas fiquen por fallar desde onte o mediodía en diante. Calquera actitude que propende ao maniqueísmo, os meus son os vós, os outros non, é absolutamente antitética da cultura da modernidade. Eso que Eric Hobsbawm recordaba eu outro día no simulacro de debate do estado da autonomía no galaico dentro de la casa dos monstruos dostoyevskiano que está convertido o disque Parlamento de Galicia rodeado por muros de formigón análogos sobre metafóricamente os estados sionista e criminal de xenocida de Guerra de Gaza e Cisjordania. Os valores dos republicanos franceses de 1789-92 que fundamentalmente la esquerda de ese bloque revolucionario, por tanto os montañanos de la izquierda, os patriotas, os plebeyos, os valores republicanos que estableceron la primacía de la ley civil sobre la ley de familia, desterrar la ley de familia, que sobranceaba el antiguo régimen, en ver una primacía de la ley civil sobre la ley política. Que empezaron a evolucionar cuando se estableció un liberalismo de los propietarios, por lo tanto, burgueses, de determinar. Hoy son los que ahora están siendo desmontados, están a ser removidos sistemáticamente. Seamos conscientes de que los ataques que estamos a padecer como ciudadanos común, en este caso como ciudadanos común de nación galega, non son ataques que desmonten o welfare state do Estado de Estado. Son ataques que desmontan os habitantes do Estado moderno, sobre todo que desmontan, que destruyen os valores nos que se fundou a modernidade no sentido propio da palabra. Por lo tanto, está de volta ao antigo régimen, está se llevando volta a historia 200 anos para atrás. E eso significa que temos que saber perfectamente que como povo galego, como ciudadanía do común, e por lo tanto como unha esquerda que asume a internacional exerce o proceso de autodeterminación como proceso que estamos a exercer, e por lo tanto a soberanía que temos o Estado, e por lo tanto actuamos como suxeto político soberano, mesmamente, máis que nunca, a partir da nosa identidade nacional, temos que practicar o internacionalismo solidario e non podemos confinarnos dos lindeiros de Pedralito e Palomero ou dun ideario restricto do nacionalismo histórico interpretado reaccionariamente no fondo e chauvinistamente.
Esa é a clave do noso futuro. E o que non é diferente con outros espacios organizados do nacionalismo que caíron nisso. É indispensable abrirlo. E esa é a razón primordial pola que a nova maioría da súa militancia en referéndum interno optou para irmos a Europa e comer a Libia serva como la ley de los servicios del Parlamento Europeo. Que non se preocupe. O pouco para o que pode valer a nosa presencia no Parlamento Europeo. Na miña última etapa, cando queiras que pare de digo. Confío que a presencia do meu amigo cónsul de Cuba non me faga inocentemente non me firmo respecto ao comandante Pilar. Sabemos un pouco, porque sabemos que o Parlamento Europeo é unha cámara, é un espellismo dunha cámara de representación. En rigor, para que a Unión Europea houvese un edificio xurídico-político capaz de, ainda dentro das limitacións que sexan, por representar o campo de cidadãos e Europa dos povos, por parte da Europa das varias trabajadoras, das sociais prepagadas, etc. Tinha que haber unha cámara de representación dos povos, unha cámara de representantes, por supuesto, un congreso de diputados e diputadas. Non existe. Sabemos un pouco que va. Como sabemos un pouco que va que esteñamos algúns de nós na alternativa da área da esquerda como grupo parlamentar do Parlamento de Galicia. Fundamentalmente para o que sirve para retroalimentar a dinámica da rebelión da cidadanía. Non me faltaré de insistir. E a cidadanía é iso, a cidadanía é o protagonismo. Nós podemos contribuir a vertebrar. Nós podemos contribuir a trasladarle a heranza da sabencia heredada dos grandes movimentos revolucionarios dos procesos de combate do centro histórico desde o século XIX. A loita de clase, as clases exportadas, non só proletariado, campesiñado, boa parte, recordaba, non ainda foi pouco Michel Lórí, e tamén o quixera o propio Cosmao, o ensaio dos anos 60 xa, das grandes revolucións que se deron no século XX, foron protagonizadas por profesión, tanto por a Revolución Mexicana, que continuaron por a Revolución de Movimientos de Liberación nos países do Magreb, o Vietnam, o que non foi derrotado o monstro imperial gringo yanqui e súa maquinaria destructora por un pobo de guerreros e campesinos, fundamentalmente. Esa herdanza, pero a herdanza precisamente dos procesos e loitas de descolonización, de autoexpresión, por tanto de emancipación nacional e frente a metrópolis coloniais. E a herdanza das loitas por os derechos civiles, os negros, na Norteamérica, non son, as mulleres, os homosexuais, e así seguimos. E iso temos que aportar. Porque para algo somos capaces de establecer unha organización, pero a
aportado sempre como algo que contribúa a eso. E non esquecendo nunca que o protagonista é a ciudadanía, máxima cando a ciudadanía está a auto-organizarse por o descrédito que teñen todos os pezas da infraestructura civil-política, da institución política. Non só as cámaras de representación dos gobernos, senón as ese aparato que son os partidos políticos convencionais. Ese é o noso resultado. Eu, por tanto, non quero xa extenderme máis. Só xa que declara concluído o proceso constituinte, quero facer un brevísimo recordatorio, unha rememoración das nosas orígenes. E disculpade que poda parecer que esta vez me lixo é un protagonista, non é iso. Pero sí que iso pasa que o vedes, que entende que me hagan a mão, como de que aquí o Rosendo que me instalaron como un clino de balde desde a cuestión. No ano 2005, casi que exactamente por estas datas, de logo, de su autor, a mí foi entregado un premio que se chama Premio Felicidade País, Instituto para as Accións Culturais, de nova parte de comarcas de Lugo, quase militar, Blanca, Sarria, etc. Eu ali fixe un enunciado de postulado de Lorales. Foi chamado despois de Operación de Blanca Seica, ainda figura do frontispicio, do documento de principios éticos da Roma. E só vos vou ler os enunciados de cada será. Eu só decía que eu recoñezo nos meus ancestros de ronceiros que sempre se moveron por valores que nunca aceitaron postergados nin eludidos, nin ainda menos sacrificados cando entraban en conflito o estorbo os objetivos inmediatos das exigencias instrumentais da acción. Pagareme para mal, e estaba no certo. De non ter sido así, o nacionalismo galego non teria chegado aos nosos días e a nación galega, Galiza como realidade nacional, non teria sobrevivido ás pancadas da historia de España en Galiza. Teríase esfadrado como esta pola cousa da conciña política que fatalmente suplanta a política xenuína cando os valores son utilizados na eficacia, na conquista e no exercicio do poder. E cales son eses valores? Enunciados. O primeiro é unha versión postural axiolóxico preliminar, que consiste en nula política sine ética. Ética democrática para o Estado, e na esquerda, ética de esquerda, e non ética progresa. O segundo, a fraternidade, que dos tres valores referenciais do revolucionario de 1779-92, foi o primeiro como valor das que a Revolución Liberal dos Frustrados nos anos de desembocar no liberalismo burgués detectar melhor dos propietarios e dono dos cargos que premonitoriamente caricaturizará o ser. Tres, a cooperación, o valor arquitectónico contra a competición, que non a simples emulación. O cuarto é república. E a república non é un sistema político, en principio a república é unha forma de financiación de futuras sociedades. E de pouco va a derrubar as monarquías que asociaron a súa república como cultura cívico-política, se non entenden a valores republicanos. Máis difícil ainda se as propias organizacións loitamos contra o Estado bubónico,
quinto, democracia participativa. Sen democracia participativa non hai democracia posible, e menos no presente histórico. O seis, a afirmación dos dereitos colectivos. Dereitos individuais, sí, son indispensables. Pero que van de dereitos individuais proclamados, que os dereitos colectivos non garanten que cada un dos individuos pode estar os dereitos materiais para exercer os dereitos individuais e os dereitos individuais. Que liberdade ten un traballador de hoxe precarizado, onde está a súa liberdade? Un escravo. Aunque sexa un libre escravo, como decía o clásico. E a alternativa a solución dos dereitos colectivos non é outra que os salves e que non poda. Por tanto, a negación mesma da relación social. Os salves que non poda é a forma en que a orde natural tan cara aos ulteriores organiza a resposta colectiva dunha guerra de búfalos africanos ao ataque dunha familia de leóns. Decía que non teño alma de invocación de terra, sei que temos tampouco. E os ciudadanos do común non hai. A sétimo, o igualitarismo, que non debería ser preciso que reivindicar esta obra, pero hoxe está absolutamente violado. Para empezar, algo fundamental é que no Parlamento de Galicia estamos comprobando todos os días e os homens e mulleres da alternativa galega estamos denunciando constantemente chelo que se trata de dereitos no ámbito social, está denunciando constantemente Joana Díaz, que se trata das contrarreformas legislativas que se está facendo, que é a igualdade perante a lei. Nunca estive máis violado para decir que nosotros somos certezas da igualdade de lei que agora. Oito, é a autodeterminación cara a independencia, sí, cara a independencia. Queremos ser independentes para podernos decidir como federales de Europa. Somos conscientes da responsabilidade que implica para todos e cada un dos ciudadanos, pero mayormente para todos e cada un de nós, reclamamos o exercicio da nosa independencia. Non fai falta que faga salud. O nove é a socialización, porque non pode haber democracia real e efectiva na frase ciudadanos en socialización. Por tanto, non pode haber en vigor. É ben certo que sen socialismo nin sequera pode haber democracia. Por algo marxistas históricos do Ecuador autodefiníanse como socialdemócratas, daí ven o concepto socialdemócrata. Marx era socialdemócrata, non ten nada que ver con Felipito Tocatón. Pero sí bastante que ver con los padres, o bastante que ver con Bruno Kreisky, que no es lo mismo. En esa socialización significa que además compre intentarnos a aprendizaje de que los seres humanos efectivamente formamos parte de la biosfera y que nuestra relación dialéctica, los ecosistemas, ten que ser a relación de a parte do todo, en donde que domina a biosfera, porque a domina destruímola e non existirá futuro para nós como no planeta. E finalmente, home novo, muller nova, nova cultura. Se o primeiro punto que vos expuxen enunciaba o postulado preliminar, este verdadeiro significado o necesario punto de chegada referencial do proceso orientado por ese repertorio de Borges. Eu, con frecuencia,
é o que vos mando a preparades. E que cheguedes a unha conclusión. Confío que a conclusión sexa a forza, o motor da nova